Vamos a ir avanzando porque senón se nos vai ir acumulando retrasos e non vamos a poder ter un debate final. Ben, pois a min tócame presentar a profesora Ana Cabana. O profesor Balboa empezou xa, con ele entramos xa a falar da situación ou dunha realidade comunal moi próxima a nós, que son os montes de Ciñais e Mao Común, e entón vamos a continuar afondando nesa línea, e para iso contamos con Ana Cabana, que é profesora do Departamento de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, é membro, ademais, do grupo Instagram, e non vos vou aburrir aquí coas súas publicacións e demais, que son moitas e de moito interés. Simplemente direi que ela no que traballa é no estudio das actitudes sociais do mundo rural e, polo tanto, unha boa coñecedora dese mundo. E, ademais, ten outra virtude que vou a permitirme aquí comentarvos, que é unha persona que enfoca nos seus traballos unha perspectiva moi aberta e moi multidisciplinar, que é unha cuestión que, desgraciadamente, na academia ás veces nos falta a moitos e a moitas. Entón, desde ese punto de vista, estou segura de que nos vai a ofrecer unha visión sobre a situación dos montes, sobre as cuestións vinculadas ao conflicto destas superficies ben interesantes. Entón, nada máis, Ana, cando queiras. Ai, perdón, un par de avisos que me avisou a organización. Isto se está retransmitindo por streaming. Entón, é necesario que cando pidades a palabra, faledes no micro, porque senón as persoas que están vendo isto desde a casa non son capaces de entender nada do que está aquí pasar. Entón, por favor, vos pediría que cando falarades que utilizarades sempre o micro. E no caso, se lles vai a pedir a todos os ponentes que nos entreguen o PowerPoint que utilizaron ou, en algúns casos, un texto escrito, que todo eso se vai a estar disponibilizado para aqueles que queiran consultalo na páxina do Consello da Cultura. Nada máis. Ana, cando queiras. Graciñas. Bueno, non sei se se escoita ben. Bueno, quería, en aras da brevedade, vou dar poucas gracias á organización, moitas menos da que se debe, tanto os organizadores como a xente que traballa no Consello e que facilitou, como xa se dixo antes, aos comunicantes a nosa asistencia aquí. Eu xa vou comentar que me dou por derrotada inicialmente. Despois da conferencia do profesor Lana, do profesor Balboa, e sabendo que aquí hai moita xente que traballa no día a día cas comunidades de montes, é evidente que o meu vai ser a historia dun fracaso, porque certamente moitas das cousas que tiña previsto dicir xa foron saindo, e estou segura que ao falar, como vou falar, de intereses cruzados, de conflicto, moitos dos que aquí están terán un coñecemento máis, digamos así, en primeira persoa desa conflictividade. Por iso xa digo que isto vai ser que o tomen como o que vai ser unha perspectiva xenérica que despois cada monte, cada lugar, temos en conta os moitas hectáreas, como nos dixeron, de monte veciñal que hai en Galicia e a diversidade, a gran diversidade que hai. Estamos falando de que hai montes de máis de 1000 comuneiros, a zona de Vigo, hai montes con 2 comuneiros, hai montes que superan as 500 hectáreas, hai montes de 70 hectáreas, hai montes periurbanos, hai montes nun rural demográficamente, deprimido, que responden que están en núcleos nos que a economía é completamente diferente. É moi difícil dar un panorama xeral que despois se adapte a un monte concreto no que vostedes moitas veces poden ter coñecemento, como digo, en primeira persoa. Como xa nos dixeron na primeira conferencia, normalmente ao referirnos aos comuns en xenérico, hai dúas teorías, digamos, os que están con Harding, que entenden todo en negativo, que falan de sobreexplotación económica relacionada con este tipo de propiedade, coa degradación ambiental que conleva, e que entenden que o futuro desas superficies ten que ser ou a converterse en público ou a privatización. E logo está a liña dos de Armstrong, digamos así, que falan xa dunha institución en términos épicos, desa institución que se mantén na historia contra vento e marea, que aínda cando non é entida como moderna, senón como un residuo, como un símbolo de atraso, aí se mantén, que ponse acento no que supuxo, no que garantiu en canto á produción de alimentos, en canto á produción de materias primas, en que fortaleceu a cohesión social, en que se non se pode falar dos comuns como un elemento que garante a igualdade, si
unha reciprocidade, un equilibrio, digamos así, unha equidade social nas comunidades. É dicir, esas dúas liñas existen e conviven na historiografía. E ningunha desas dúas ópticas, deixaron de evidenciar algo moi importante, que os comúns foron, históricamente e no presente, ao mesmo tempo e na mesma medida que unha fonte de recursos, que un referente comunitario, un foco de conflictividade. Hoxe en día contamos xa con abondosa bibliografía sobre a historia dos montes galegos que demostra que, sen importar a etapa histórica concreta, independentemente da súa titularidade, fórmula de xestión, usos que se lle den, o monte concitou múltiples desacordos. Pero foron, sobre todo, os montes veciñais os que se amosaron como un espacio privilexiado para o estudio da conflictividade ao longo da historia. Traballos de Rei Castelao, de Pejardo Saavedra, os de Balboa, os de Eduardo Rico, actualmente David Soto, Araceli Freire, podíanse nomear o grupo dos comúns, moitísimos nomes, non? Estudiaron este caso polo que se pode ficar ca idea de que esta fórmula histórica de propiedade é a máis dada a xenerar desacordos, desavinzas. E iso é unha premisa que eu quixera aquí matizar, porque só descansa no feito de que estudiamos máis os montes veciñais que os montes públicos, que son menos, e os montes privados, que, como viron no mapa, son imposibles de estudiar directamente, non? Por tanto, e ademais, certo, as desavinzas, as confrontacións, cando afectan ao monte veciñal, afectan a moitísimas hectáreas e a moitísima xente, a moitos veciños. Por tanto, dá toda a impresión de que xeneran conflito por ser este tipo de propiedade, cando non deberá ser así. Dado que vou falar de conflito, gustaríame deixar claro que entendo por conflito, non? En este sentido, vou seguir a unha definición de Fisas que fai, que sinala que o conflito é unha situación na que un actor, que xa pode ser unha comunidade, un estado, unha persoa individual, o que sexa, se atopa en contradicción consciente con outro actor, e a partir do momento no que os dous perseguen obxectivos incompatibles. E iso leva a unha oposición, a unha loita, a un enfrentamento. Nesta definición, o que quero indicar, e sobre todo facer especial fincapé, é nesta idea de que perseguen obxectivos incompatibles, porque é o que ocorre no monte veciñal galego. Obxectivos incompatibles que poden ser de dous tipos. Primeiro, de intereses, é dicir, estaríamos en todo aquilo que vincula coa posesión e intercambio de bens. Pode haber moita de conflictividade, xurxe deso, nesa idea de intercambio e posesión de bens. Pero tamén hai unha conflictividade que se basa en valores, que supón mudar, que se supón loitar en nome de cosmovisións. Por iso a conflictividade moitas veces non é fácil, non é doadamente extinguible, non, porque vai moito máis aló dun reparto de bens, vai aló e entra no que son nas identidades, na cosmovisión. Nós non compartimos unha visión totalmente negativa do conflito, ni moito menos, non? Eu creo que a historiografía confirmou que as comunidades protexen os seus montes canto máis precisan deles. É dicir, a maior dependencia do monte veciñal, maior implicación. E a conflictividade, se algo demostra, é ese interese, é esa implicación no común. Os conflitos, por tanto, entendo que conlevan enfrontamentos, pero alonxándonos das teorías consensualistas, que o entenden como unha anomalía, un conflito como unha anomalía, creemos que son elementos inherentes á dinámica social e que operan como motores e como ferramentas de cambio, e que moitas veces non son máis que o reflexo da alta implicación das comunidades, dos comúns vivos, non? De feito, aínda que non se poda ser nesto moi determinista, moitas veces estas comunidades máis activas son as que vemos que acumulan máis número de conflito nos seus montes. Por tanto, igualar conflito con algo tremendamente e totalmente negativo entendo que non é correcto. A análise que aquí se presenta, que eu vou presentar, aséntase, alén das investigacións de autores de referencia nos estudios do monte comunal, Rico Boquete, os grupos dos comuns, David Soto, Balboa, como que xa dixo, non? Na consulta, consultei para isto as sentencias xudiciais. As sentencias xudiciais consulteinos en dous ámbitos, unha nos propios xulgados e outra a través da consulta da prensa periódica, non? De xornais generalistas, non? E, igualmente, parto de resultados que atopamos na Escola Politécnica, hai un grupo de traballo no que colaboro coa profesora Mar Pérez Fra e Ana Isabel García, no que fomos estudiando montes veciñais en determinadas comarcas, a de Viveiro, o Corgo, etc. E estes permítenos sinalar moitos motivos e características, tipos de conflitos, non? E vou tratar, como lles digo, aqueles que acadan maior volume
e maior significado. Entón, non vou facer unha retaíla de conflitos, senón intento sacar aqueles que, por volume e significación, parecen máis importantes. Quixera tamén facer mención nesta parte de fontes, casi sería, e agradecer públicamente a información que aportou nesta investigación unha firma de servicios legais que se ocupa moito de litixos de monte veciñal, moitos ao mellor vostedes o conocen, que é o Gabinete de Servicios Legais Calixto Escariz Abogados, que nos permitiu achegarnos á última conflictividade, a conflictividade destes últimos anos, e mesmo facer un intento de clasificala por provincias. Entón, quería agradecerlles públicamente a axuda prestada, a información prestada. Vou reparar, por tanto, moito, como ven, no ámbito xudicial. E isto ten pros e ten contras, porque, como saben, supón que ao xudicial chegase ao final. É normalmente centrarse no último estadio da conflictividade. Previamente a chegar a un tribunal, a incoar un pleito xudicial, as comunidades e os demais actores involucrados no monte veciñal pasaron por moitos estadios. Eu vou, digamos, centrarme solo neste último, no xudicial. Non falarei das queixas administrativas, dos enfrontamentos directos e de outras fórmulas nos que tamén a conflictividade se dirime. Eu creo que a conferencia previa do profesor Balboa axudou moito a que xa poda pasar sobre isto bastante rapidamente. Eu creo que nesto coincido coa súa visión, non queda outra porque dela aprendín, O motivo polo que nos parece interesante o estudo desta conflictividade nos montes de veciños é porque non se trata dunha realidade histórica superada. Lonxe disto, as problemáticas xurdidas na nosa historia recente seguen sendo, ao noso entender, a raíz de boa parte da conflictividade da propiedade veciñal galega. A iso habería que engadir, non só bebemos da historia, non é certo que hai moita conflictividade que se debe ao que eu chamaría un desaxuste, que é moi lógico, porque é propio dun intento de facer traballar, de engranar unha propiedade que é histórica, como é a veciñal, cunha sociedade que non é histórica. A sociedade deixou de ser histórica, a sociedade que mantén os montes é unha sociedade actual. En nada se parece á sociedade histórica á sociedade dos nosos días. Ten unha sociedade, como xa se dixo, somos menos gandeiros, temos unha situación socioeconómica completamente diferente àquela na que xurdiron e se mantuveron inicialmente os montes, e temos tamén distintos valores ambientais. Por tanto, tratar de que ese engranaxe funcione é certamente complexo e dá lugar a conflitos. O gran número de conflitos que hai na etapa contemporánea posibilita mesmo falar de tipoloxías. De feito, se tuvera máis tempo, sí que querería afondar nesto, na idea de realizar tipoloxías para o estudio da conflictividade. Pero entendo que eu agora, en aras de rapidez, sobre todo, vou facer unha interpretación clásica do conflito. Analizarei os conflitos dende o punto de vista dos seus actores, quen contra quen, digamos así, os protagonistas do desacordo. E non vou entrar a analizalos desde claves como poderían ser ambiental, nin outras lóxicas, porque hai nas desavienzas. A hora de falar de protagonistas e de antagonistas dos conflitos, arredor do monte veciñal galego no século XX, eu centrarei no século XX, compre establecer categorías que nos permitan analizar os conflitos alén dunha simple enumeración dos conflitos. Para isto eu tamén vou procurar ser simple e sinxela, e vou analizar dúas tipoloxías. A primeira, digamos así, podíamola calificar como unha conflictividade casi externa, é na que as comunidades, vou utilizar o que Serrano utiliza como cando o Estado se vuelve el enemigo. Neste caso, eu falarei de cando a administración se volve a enemiga das comunidades de montes. Eso, por un lado, dedicarei bastante espacio, e polo outro, tratarei de indagar, aunque sea mínimamente, naqueles conflitos que se dan nas comunidades, xa sea intracomunitario, é dicir, dentro dunha mesma comunidade, como intercomunitario, entre dúas comunidades ou entre unha comunidade e un grupo social próximo. Noutras investigacións se teñen históricas, se teñen debruzado sobre a problemática xurídica alrededor do monte veciñal galego, contra a legislación, como as comunidades foron contra esta legislación que mudaba os usos e as costumes que rexían o seu uso e o seu sistema de propiedade. De feito, o monte adoita ser un dos exemplos paradigmáticos que se usan dentro da historiografía para demostrar como a inserción do campesiñado galego nas pautas xurídicas, económicas, ambientais dos modelos de propiedade e de xestión do común impostos primeiro polo liberalismo, como xa nos veñen de explicar no 19 e tamén polo franquismo no 20, non se consumou sin unha dose de conflito. A xente non se mantivo pasiva frente, notaba unha usurpación dos seus montes. Non é unha condición singular dos montes galegos, ni moito menos,
nin das comunidades rurais galegas. Exemplos de loita polos seus comunais, independentemente da titularidade, foran públicos, foran privados, e fórmulas de uso e aproveitamento, aqueles que eran igualitarios, por cuotas, gratuitos, onerosos, como fora, repítense conflitos por toda a xeografía española e a europea dos séculos XIX e XX. Cando o réxime liberal, sobre todo no XIX, cando o réxime liberal impuxeron xenéricamente a súa individualización en aras do que daquela se falaba dunha incontestable modernidade que entendía e a que aseguraba que a propiedade privada e a liberdade de mercado eran evidentemente necesarias. O maior período de conflictividade no século XX para o monte veciñal galega foi, efectivamente, a período franquista, como xa se dixo. A política de repoblación, estudiada maravillosamente por o profesor Rico Boquete, que eu simplemente esbozarei aquí, implicou un evidente choque de dúas lóxicas opostas, tanto no uso do monte como no concepto da propiedade. O uso do monte campesiño, o modo de uso campesiño, entendío, como xa se dixo, como un espacio agrario, fundamental para explicar a propia viabilidade e o equilibrio do sistema agrogandeiro galego. E o franquismo, patrimonio forestal por excelencia como seu organismo, o monte era só e exclusivamente un espacio industrial, un espacio con vocación forestal. Así, os campesiños viron non só como se lles expropiaban as súas propiedades, senón tamén como se lles impedían prácticas económicas imprescindibles para a súa reproducción, en especial a dos grupos máis desfavorecidos das comunidades. A aparición dunha intensa conflictividade estaba evidentemente servida xa nos anos 40. O repertorio, as maneiras, das formas de protesta que se activaron polas comunidades contra a administración, contra esta administración franquista, mudou ao longo do tempo. As comunidades non loitaron igual nos anos 40 e 50 que a finales do franquismo. Na inmediata posguerra, no principio dos anos 50, observamos unha activación de fórmulas que indican a persistencia dos usos tradicionais do monte. É dicir, a xente decidiu seguir co pastoreo, co cultivo de cereais, carrozas, e con prácticas antes comuns nos comuns. E iso convertiuse nun desafío, porque o réxime deixara moi claro que esas fórmulas de traballo tradicionais eran, a partir dos anos 40, un delito forestal. Os expedientes de denuncia motivados pola persecución de aproveitamentos comunais do monte permiten trazar un esquema xeral deste proceso de desposuimento e das respostas conseguintes das comunidades. A súa enorme trascendencia social non foi unha comunidade, non foi un grupo específico, senón que foi masiva en toda Galicia. O conflito que se lle presentou ten moita trascendencia social. As modalidades de resistencia que se van repetindo, os ritmos que seguiron a esas resistencias e as modalidades represivas que supuxeron, porque a contestación contra o franquismo tuvo unha réplica por parte do franquismo. A represión foi evidente. Poderíamos falar de casos concretos, o do caso de Sarre, analizado moi ben por Antón Santos, no que fala de que en menos de 10 anos hai máis de 1000 veciños con multas severas por realizar estes usos que eran os tradicionais no monte, pero remitirémonos aquí a un intento de sistematizar estas formas que as comunidades usaron para evitar que o franquismo avanzara nas súas políticas de repoblación forestal. Un traballo no que nos puxemos unha pizca da nosa parte, pero foron David Soto e Lorenzo Fernández Prieto, que estaba por aquí hai un rato polo menos, os que trataron máis desta sistematización. Para loitar contra as repoblacións franquistas, que non contra o franquismo, contra as repoblacións franquistas do seu monte veciñal, os veciños usaron desde reclamacións administrativas, é dicir, foron os concellos e plantearon reclamacións, utilizaron cartas de petición, continuaron un proceso que o que alegaba Balboa, que é o de individualización, cando viñan vir a forestal, é ese de ven a forestal, tratemos de individualizar o monte individualizado, ese monte que tampouco interesa moito, tampouco é viable no ámbito contemporáneo actual, tampouco era viable para patrimonio. O patrimonio non quería reforestar Piñeiro, Pinastre, que reforestaba neses mapas que nos tamén ilustraba, que nos puxo o profesor Balboa. Por tanto, a individualización foi outra maneira de solventar a loita contra a repoblación. E, igualmente, os pleitos xudiciais. Xa, dende que empezan as repoblacións, os veciños acuden ao xulgado como unha maneira de intentar demostrar a propiedade colectiva, o tipo de propiedade específica que era o monte veciñal galega, ese monte colectivo, pero privado. E, igualmente, nesto si estudiamos un pouco máis fundamente, se acaba, pero vou pasar moi rápido por ele, estarían outras fórmulas, as fórmulas de resistencia cotiá, que chamamos, usando a teoría de Scott, que son maneiras de demostrar
desencontento e desencontro con esa política, pero no día a día. Estaremos falando desas comunidades que desfacían os viveiros, desas comunidades que se negaban a ir traballar para patrimonio, para na repoblación, desas comunidades que subían o gando pola noite ou cando non había vigilancia para comer os gromos das plantas que acababan de plantar os de patrimonio. Desa xente que se forzaba a parecer ignorante e idiota tanto como lle gustaba a administración apuntar. Son lentos, non saben, esa pretendida ignorancia, non? A pretendida ignorancia que lles axudou en moitos casos con cousas imposibles casi de explicar, non é? Como traballos diarios poñendo a planta ao revés, deixando, evitando que a repoblación fora adiante. E todos esgrimían esa ignorancia, esa falta de saberes que non sabíamos, non? Que tanto gustaba, como digo nas fontes, insistir nesa ignorancia, non? Por tanto, múltiples maneiras de tratar de disputar no corto ou no longo recorrido contra a política forestal franquista, non? Esta disputa, como digo, non vai acabar nin mesmo coa recuperación da propiedade privada colectiva dos montes veciñais, non? A Lei de Montes Veciñais do 68, a que xa tamén foi aludida, non supuxo o fin deste descontento por parte das comunidades. Nin siquiera a Lei do 80, esa lei veciñal feita xa en democracia, non? Xa coa autonomía. Porque, evidentemente, a Lei do 68 supuxo algún paso decisivo, que é un recoñecemento legal ás comunidades, non? A súa mera existencia xa foi revulsiva, pero non tivo unhas consecuencias prácticas na devolución. No 68 non se devolveron montes, no 69, hasta o 76, realmente, a política de devolución non foi unha política que funcionara visiblemente para as comunidades, non? Así o caso, esta devolución non se vai solucionar, ainda hoxe está por solucionar, como vamos ver, pero ata mediados da década dos 80 vai ser, digamos así, un grosso dos montes veciñais van perder esa condición de titularidade pública, pertencente ao Concello, e invirten o proceso e pasan ás comunidades de veciños. Nas últimas décadas do franquismo, póñense en marcha, como digo, outras actuacións. As comunidades, como ben dicía Balboa, non eran as mesmas e non querían o mesmo, non? Nos anos finais dos 60 e nos 70, aproveitan xa as vías legais, porque o réxime tampouco era o mesmo. Hai máis vías legais para tratar de recuperar o monte, recórrese moito máis o conflito aberto, a poñerlle cara á confrontación. Esa confrontación que antes era tapada era mandar o gando de noite, era mandar os nenos pequenos para que non puxeran multas grandes. Nos anos 70 xa, coa transición, isto cambia e xa estamos falando de conflitos abertos, non? Estamos falando moito novamente de aproveitar os xuíces, a xudicatura novamente tuvo un papel moi importante para acelerar o proceso de devolución e estamos falando, como ben saben tamén, dos incendios masivos. Os incendios deixaron de ser nesta época unha ferramenta agropecuaria, xa non tiña sentido como ferramenta agropecuaria nun monte que xa estaba repoblado, foi unha ferramenta non agropecuaria, senón de protesta. Como digo, isto cambiou e eu creo que xa entrando no que vai ser o grosso da miña intervención, que, bueno, hasta aí viña máis ou menos explicando, pero eu creo que vai ser moi importante este proceso de devolución en un papel no que foi, como saben, importantísimo a situación que xugaron os xulgados provinciais de Montes. Está estudiado que non foi igual en todas as provincias, non foi igual en todos os sitios, e tamén moi importante o papel dos concellos, que ou ben alentaron a devolución dos montes, ou ben mostráronse contrarios tratando de que o monte se mantuvera na propiedade privada. Como digo, a conflictividade continúa. Esa conflictividade que xenerou a devolución dos montes continúa e continúa hasta os nosos días, non? E por diferentes motivos. Eu vou analizar aquí dous que me parecen fundamentales, porque teñen que ver con este pasado tan cercano no tempo, non? Como son os anos 60 e o proceso de devolución. Un ten que ver, como xa se dixo, con que a conflictividade nos montes veciñais continúa nos anos 80, 90, 2000, porque o proceso de clasificación non está inacabado. Eso é un primeiro elemento. Unha boa parte dos antigos montes de veciños están formando parte dos catálogos de bens públicos adscritos aos concellos, non? O grupo dos comuns facía unha valoración hai uns anos de 140.000 hectáreas de superficie que siguen baixo a tutela pública. Evidentemente, hai moitas comunidades que nunca se activaron para procurar a repoblación, esas non crean conflito, por tanto non é un problema visible, non? Pero sí hai moitas outras que activaron, pediron e loitaron porque se tramitara a recuperación do seu monte, non? Este é un caso bastante interesante porque hoxe en día, actualmente, nos últimos anos, é a provincia da Coruña
na que este tipo de conflitos son máis visibles e teñen máis peso. Estamos falando de unha petición vía judicial de clasificación de moitos montes da Costa da Morte, da zona do Concello de Brión, da zona de Ferrol, é o que isto chama esta clasificación pendente. E nesta clasificación pendente, igual que pasou na clasificación histórica dos anos, a partir da lei dos 68 e nos anos 70, os concellos tamén, como lles digo, xogan un papel moi decisivo e moitas veces son ese antagonista das comunidades, unha comunidade que pide, que reclama a clasificación frente a un concello que ou ben responde coa pasividade ou xa negativamente a esa devolución. Se o proceso de clasificación inacabado xenera na actualidade moitísima conflictividade no monte veciñal, outro segundo grupo de conflitos ten que ver teñen que ver con como se realizou o proceso de clasificación. Como saben, como moitos ustedes saben, unha vez que se investigaba o monte por parte do patrimonio, por parte do xurado de Montes, provincial de Montes, en caso de concluir de que se trataba dun monte veciñal, a administración procedía á clasificación. É dicir, a definir as súas lindes, a identificar os comuneiros. E esta información queda recollida nun expediente, que é o expediente de clasificación, que xunto cos planos de ubicación, que se realizaba sobre unha planimetría militar máis menos boa, máis menos cercana, conforman a denominada carpeta ficha, que ainda agora é a base sobre a que se traballa na administración forestal. A conflictividade derivouse, e derívase, como digo, sigue latente, do feito de que ese proceso de clasificación se fixo en moitos casos de maneira apresurada, mesmo caótico, miles de hectáreas nun ano se chegaron a catalogar, polo que moitas comunidades seguen denunciando os defectos desa clasificación, que eivan ou, en moitos casos, imposibilitan a súa acción xestora na actualidade. Os erros son numerosos, vou entrar un pouquiño neles, son de distintos tipos. Falaríamos dos máis, como digo, significativos e masivos, non quero dicir que non haya outros, do solapamento entre montes, é dicir, de problemas coa definición dos lindes, dos montes veciñais, de montes xa repartidos que se clasifican como monte veciñal, da clasificación de fincas individuais dentro do perímetro de montes veciñais e coa clasificación errónea dos montes de varas, dos montes abertais como montes veciñais. Por entrar mínimamente en algunha destas, falaríamos nesta conflictividade, a última que comentaba, esa conflictividade xerada polo que poderíamos chamar unha clasificación errónea. Neste aspecto, este aspecto afecta a unha parte de Galicia onde, evidentemente, os montes de varas siguen sendo moi importantes, que é a parte oriental da provincia de Lugo. Estaríamos falando da Fonsagrada, de Cervantes e Navia, sobre todo. Neste caso, arrastra unha conflictividade teimada ali onde territorialmente as poblacións manexan o seu monte desde outra concepción, que son a través das cuotas. Eles teñen cuotas que poden heredar, é dicir, a naturaleza e as características do monte de vara en nada ou en moi pouco coinciden co monte veciñal. E isto crea grandes problemas que as comunidades están tratando de resolver vía judicial. Hasta hai un tempo, por exemplo, eu revisei no fondo do xulgado de primeira instancia da Fonsagrada diferentes anos e para o período, por exemplo, 2010-2013 anotei que 6 montes clasificados como veciñales, que lles parecerá pouco, pero son miles de hectáreas, 6 montes clasificados tuveron que desclasificarse despois dunha loita ardua e longa por parte das comunidades. Esta conflictividade vai en aumento. E vai en aumento agora últimamente porque intensificouse nos últimos anos, porque moitos propietarios non atenderon a que ese monte estaba clasificado como monte veciñal, é dicir, seguiron traballando o seu monte de varas e organizando como se de varas seguira. Digamos, a parte teórica da clasificación non lles afectou. Que pasa? Que hoxe, en día, últimamente, nos últimos anos, están pedindo ao Servicio de Montes dereito de corta. Dereito de corta que a administración, en función de que está catalogado como monte veciñal, non permite. E, por tanto, choca directamente co libre uso que, en principio, a corta podería facerse da corta nun monte de varas. Por tanto, é unha conflictividade, como digo, importante e moi concreta para unha zona de Galicia, pero non por eso non está deixando de ser moi evidente e moi significativa en hectáreas. Outro tipo de conflictividade, como dicía, era xerada por unha clasificación incompleta. Dende a década dos 90, moitos montes foron clasificados, estes montes que se clasificaron sobre todo nas primeiras vagas, dos 76 ao 80, casi 85, están acudindo aos tribunais de xusticia para recuperar parcelas que non lles foran clasificadas inicialmente por atoparse naquel momento da devolución de traídas desas comunidades. Estou falando, por exemplo, de parcelas que xa foran vendidas polos concellos mentres estes eran os que tiñan a titularidade legal do predio, ou de parcelas de predios que xa
cando se produce a devolución, estaban ocupadas por diferentes instalacións, seguro que lle sonan, cuartéis da Garda Civil, hospitais, campo de tiro, zoolóxicos, é dicir, todo sona, non? A conflitos moi actuais últimamente. Non? Esta tipoloxía, que podería ser definida como a necesidade dunha segunda etapa de clasificación, é moi visible, por estes casos, seguro, como lles dicía, son na provincia de Pontevedra, nos montes periurbanos da provincia de Pontevedra. Non? E esta tipoloxía ten un conflito que poderíamos dicir que é irmán, que bebe deste, que son comunidades que loitan por estes predios que están ocupados, pero non para que se lles devolvan as superficies, non? Senón para que un tribunal valorice esa superficie que está deixando de ocupar e que ocupa outra realidade. Non? Estaríamos falando de que son conflitos que levan a pedir unha cuantificación económica a cambio da parcela que falta por clasificar. Non? É igual que os outros, son moi numerosos nos montes periurbanos, Coruña, Pontevedra, especialmente Pontevedra. Outro elemento discordante, como decía antes, son o solapamento entre os montes. E é unha problemática moi interesante, porque o solapamento entre os montes, digamos, pode radicar a culpa, se utilizamos a palabra simple, no? Na administración, pero acaba generando unha conflictividade de outro tipo, que é a intercomunitaria. Porque cando hai un problema de linde, quen chocan son unha comunidade contra outra, unha comunidade contra outro grupo social. No? Esta problemática, como digo, acaba generando, por tanto, unha conflictividade que ten moito que ver, bueno, en realidade, cando falaba de culpa, non, volvo un pouco atrás, en realidade é culpa, 5 minutos, sí, acabo, hai que botarlle a culpa á administración neste caso, porque dende a lei do 68 establecese que sexa a administración que se ocupe de deslindar un traballo que non fixo, non? E que quedou pendente, por tanto, agora son as comunidades as que se ven nesta problemática. Pero, certamente, esta problemática dos lindes, en moitos casos, vai máis aló dunha comunidade contra outra, porque o que vemos non é un problema de lindes especificamente do monte veciñal contra o monte veciñal, senón que aumenta a conflictividade debido a que neses lindes chocan moitas veces concellos contra concellos. É dicir, tería casos para comentarios, por exemplo, un caso de dúas comunidades de montes, non é que non chocaron só as comunidades, senón os límites do Concello de Sarria contra o Concello do Incio, ou o Concello de Pasturiza contra o Concello de Mondoñedo, era no caso de Santa María Maior. É dicir, complexízase máis aínda a conflictividade forestal, facendo que as comunidades esperen anos e anos por unha resolución xudicial. Os deslindes entre os montes veciñales son despois desa clasificación pendente da que falaba inicialmente, un asunto de maior número de causas incoadas nestes últimos anos na provincia da Coruña, na última década claramente, e garda unha estreita relación co avance do aproveitamento eólico. É dicir, por que queremos ahora os lindes, por que queremos desde os anos 90 e moi únicamente ahora os lindes, porque o aproveitamento eólico exixe un deslinde completo. Pero ahora mismo, nos últimos anos, tamén é a provincia de Ourense a que está tendo un bo número de problemas nos xulgados debido a esta identificación de montes. En montes, verdadeiramente, ademais, teñen unha característica que poden definir que son montes con unha superficie enorme. Son os montes da zona de Verín e outros desa zona que teñen moita superficie, como saben, os montes veciñais de Ourense son os que presentan maior número de superficie, pois neste caso son os que se encontran ahora mesmo paralizados ou faltos dunha xestión máis activa porque están no medio dun conflito por lindes. Casi acabo falando dos deslindes dos predios. Hai outra característica, outra tipoloxía moi similar a este, que é que en vez de ser entre unha comunidade e outra, entre unha comunidade e particulares, non? Ten moito que ver con estas fincas que foron mal calibradas do perímetro, non? Entonces, pero responde á mesma natureza que os que acabo de comentar. E non quixera rematar sin referirme á conflictividade interna, porque certamente a historia é unha historia de desacordo, desde desavinzas entre as comunidades e sistemas políticos e formas de goberno que non souperon, non quixeron, o que fora, entender fórmulas de xestión das comunidades. Pero, igualmente, as comunidades entre sí e en sí son claramente tamén un motivo de conflito que leva a que moitos montes veciñales non estén debidamente cuidados, explotados, activados, xestionados, como se queira chamar. Neste sentido, quería facer fincapé só en dous modos, dous modos que son paralizadores desta xestión. Un primeiro é o desacordo polo uso e no aproveitamento veciñal. Moitas comunidades de montes non consiguen que a súa xunta rectora, nas súas asambleas, chegar a acordo nin sobre o uso, é dicir, queremos unha vocación gandeira, queremos unha vocación forestal, nin sobre os aproveitamentos. Unha vez de acordo no uso, queremos un uso gandeiro, sobre o uso, é dicir, que carga ganadeira, onde, como, e isto está, como digo,
facendo que moitos montes galegos estén sen xestionar ou cunha xestión moi por baixo do que debera ser a ideal, non se entende. Normalmente, teño que dicir que estas diverxencias son enmendadas, non? Cando se atopa un certo equilibrio entre a taxa de beneficio privada, non? E a taxa de beneficio social, tan usual en economía, non? Pero certamente noutras ocasións acaban en disputas e en xulgados porque non houve unha maneira de solucionarlos internamente. E, por último, quería facer mención a un aspecto que me parece moi interesante, non? Que se falou aquí un pouco, que é unha conflictividade que deriva de definir a propia comunidade. Que a comunidade está clarísimo, tanto históricamente como diferente legislación. Aí a administración non tocou a nada realmente. A comunidade deriva da residencia. As famosas frases de lume acceso ou casa aberta. Casa aberta, lume acceso, que derivan. É dicir, eres comuneiro se resides un tempo que define a legislación, un tempo habitual, eres residente habitual dese núcleo que dá dereito ao monte veciñal. Parece claro. Pois está claro que non está tanto, porque boa parte da conflictividade falemos xa directamente dos neorrurais, como un concepto. Desas persoas que non teñen unha relación ca comunidade de orixe, que nunca viviron ali e tal, pero que veñen residir a esa comunidade. Por tanto, sempre de acordo coa legislación estipulada e que estableza a comunidade nos seus estatutos, é dicir, ese ano mínimo ou máis, de vivenda nese monte, terían acceso á comunidade. Iso está dando lugar a problemas tanto por parte das comunidades, e iso ten moito que ver coa idea de que, sí, sabemos o que é legal, pero outra cousa é o cultural, o psicolóxico que dicía o profesor Balboa, que unha comunidade está na cabeza tamén, non só na legislación. E, por tanto, unha persona nova que ven, moitas veces para a comunidade non deixa de ser un alleo por moito que leva ali vivindo un ano. Esta idea de comunidade vese moi ben que funciona cando algunhas persoas que, por motivos do que fora, xa non residen na comunidade, siguen tendo presencia e peso na comunidade. Nos nestes traballos que, como digo, a profesora Marfrá e eu e outros compañeros levamos realizado na Escola Politécnica, vemos que hai veces que non só están presentes na comunidade, son o presidente da comunidade, ou son a persoa máis activa dentro da comunidade, sin generar ningún conflito. Por eso non nos trouxen a colación. Pero esta idea de comunidade que abrangue a unha persona que, digamos así, ten os seus mortos no cementerio, pero que non consiga abranguer a alguén que, por dereito, está ahora vivindo ali, por tanto, tería dereito a acceso. E isto crea un rapor. Pero non é só unha visión por parte da comunidade. Tamén quería facer ver que moitas veces os conflitos teñen que ver coa idea que esa persoa neorrural, chamémoslle por englobar, trae do común. Moitas veces confunde un monte veciñal cun open access, coa idea de que, dado que vivo aquí, teño dereito a, sin fin, sin medida e sin regulación, o acceso a ese ben. Por tanto, temos aí un conflicto, como digo, intracomunal, que moitas veces, nestes casos, xenera moitísima conflictividade, e xa lles digo, é unha das conflictividades que crea un maior desapego por parte das comunidades con respecto ao seu monte veciñal. E como me dicen que pare, xa paro. Espero que máis ou menos, pese á rapidez, as pinceladas grosas, que evidentemente merecerían un pincel pequeniño co que matizar cada monte, cada zona, cada provincia, cada tal, espero que fora de certa utilidade. Gracias. Bueno, pois moitas gracias, Ana. Ahora facemos como nas anteriores, coas anteriores ponencias. Damos uns minutos para intervencións moi puntuais e despois vos animo a todos e a todas a que participedes no debate que haberá ao final da mañá. Entón, algunha palabra? Sí, por favor. Mira, da túa intervención, en fin, que pola que te felicito, quería che facer unha pregunta. Sí. Vamos a ver, sobre as conflictividades. Eu o que voto de menos é a participación política de partidos sobre a problemática esta que se está debullando, non? Eu advirto que non hai demasiadas propostas, por non dicir ninguna, para corregir este tipo de deficiencias pola vía política. Por exemplo, o tema da conflictividade interna. Poderíase, de alguma maneira, introducir unha figura, sin ter necesidade de recurrir ao eido xurídico, judicial, mellor dito, entendes, pois unha figura parecida a do mediador, algo semellante. Por que non se fai este tipo de propostas? É dicir, é o que advirto, por parte, repito, dos políticos, é un
unha bulia tremenda sobre este tipo de cousas. Non? En fin, gustaríame algunha opinión a este respecto. Sí, sí. Como máximo podo opinar, de feito, eu acollo unha quinta emenda, non ese dereito a non contestar nin aclarar. Creo que hai partidos políticos implicados, son os partidos políticos que están no poder e xeneran a legislación. Eso é unha maneira de implicación, é unha maneira de facernos ver cal é a súa opción. Os partidos políticos pode que non lle den importancia, non lle dan a importancia de vida probablemente ao comunal como non lle dan ao medio rural, isto é unha opinión evidentemente, non? Nese sentido eu creo que todo o mundo rural necesita unha volta e nesa volta genérica o monte veciñal está aí, non? Pero nese sentido eu creo que a única implicación que temos no momento visible é a do partido no poder, que é quen fai a legislación, e a legislación chega a donde chega e a donde quere chegar. É dicir, claro que se podrían fazer máis cousas, evidentemente, non? Evidentemente. Faise o que se fai respondendo á falta de interés ou non lle ven interés ou non queren crear conflictividade, porque todos entendemos que cada 4 anos hai eleccións e o monte é algo de longa duración, eso sí que é histórico, non? Concebir o monte é concebir unha superficie en moi longa duración e, evidentemente, moitas veces os réditos políticos e o rédito electoral non pasa por aí, eu concordo con que non se fai o que se debera probablemente ou non se ten intención ni interés, pode ser que sí. Algúnha pregunta máis? Sí. Hola, Ana, gracias pola túa ponencia. Bueno, ti que es un estudioso dos conflitos nesta temática, quería preguntarse se tes constancia da integración dos conflitos en algún documento de ordenación ou de legislativo, é dicir, de integrar os conflitos para, se quedaran nun curto prazo ou medio prazo, poder evitalos ou tratalos dunha maneira mellor. Que eu sepa, non, en documentos oficiales de gestión, te refieres? Claro, sí, ordenación, aquí hai xestión. enxeñeiros, falaba antes, non, mellor os enxeñeiros teñen idea, desde onde eu chego, nin planos de ordenación, nin nada ten en conta, nin conflictividades pasadas, nin presentes, quer dizer, pode que a administración o teña en conta ou a gestión dos enxeñeiros o teña en conta, no traballo, no día a día, non o digo, pero nos documentos de xestión que eu coneza, e aí é un limitante moi grande, non. Vale, gracias. A ti. Moi ben, pois, se non hai máis preguntas, damos paso entón ao seguinte ponente e deixamos as preguntas para o final. Gracias.